Imagínanse camiñar dende unha punta a outra de Portodosón sen pisar o asfalto? Pois este é o obxectivo do Goberno municipal sonense, capitaneado por Luís Soujo. O alcalde de Portodosón, Luís Soujo, trasladou a costas do Estado o proxecto para unir o bordo litoral de Portodosón entre Noia e Ribeira mediante pasarelas e sendas peonís. A intención do executivo sonense é aproveitar os sendeiros xa construídos e unir os tramos que faltan, construindo pasarelas de madeira ou sendas. Queremos comunicar todo o que é Portodosón, os 27 km que temos de costa, pois que podas vir desde o linde con Noia hasta o linde con Ribeira, todo pola orilla do mar, pola beira do mar. Xa temos moito feito, que decir, se vas por aí pola Guieira xa hai moita pasarela feita, se vas por Espiñerido ou por Xuño, por Furnas, tamén hai moito feito. E o que queremos conseguir é que ti podas andar, o que eu dicía, dunha punta a outra sin pisar a carretera general. Que pasa? Que hai moitos sitios que vas por un paseo, tens que subir ao medio da carretera general para facer un desvío e volver a baixar a playa, por exemplo. Poñemos un exemplo de que hai uns cuantos, pero ali entre a playa da Gafa e a playa de Ornanda, pois ti ves desde o náutico do Portosín por unha senda e tens que subir a carretera general, volver a baixar, e se fóramos capaces de poñer ali nas rochas pois unha pasarela de madeira, que non é moi larga, vale, pois conectarías a playa de Ornanda que a playa da Gafa sin ter que pisar a carretera general para nada. Sería un proxecto económico, dado que só hai que unir varios tramos. Agora queda preparalo e valorar o seu custe. Só sería conectar estes sitios críticos onde tens que andar polas rochas, porque o resto tamén, entre pasarelas que temos, entre xa rutas que son de senderismo, que tamén xa temos feitas, e unindo estes trociños, estes bypass que queremos facer, pois, hombre, quedaría unha obra moi bonita, eu creo que para a xente pois o agradecería moito, e ao mesmo tempo tamén defendemos pois esa línea de costa, que non queremos que ao mellor que pois un coche acceda a unha duna, que un coche acceda pois a un sitio protegido, pois que non moleste esa actividade, ese disfrute do encanto que temos, non? Para levar a cabo este proxecto tratan de implicar a varias administracións: Concello, Deputación, Xunta e Costas do Estado.